a Diputación da Coruña e a Diputación de Lugo. As dúas son as delegadas da área de cultura das dúas diputacións. E creo que, bueno, aínda que xa antes a presentaron como xornalista, eu a quero presentar como palabreira. Veredes que cando antes en ese maratón correndo que fixen falaba das conclusións, veredes que na primeira xornada éramos mediadoras, pero na seguinte xornada nos convertimos en palabreiras. Está claro que temos que aprender a sentarnos, a traballar dentro do conflito. A figura da palabreira ven da cultura guayú. Se trata de as mediadoras, a cultura guayú en Colombia, se trata de mediadoras no conflito, e temos que aprender que o conflito forme parte da nosa vida. É dicir, é moi complexo que todos estemos de acordo, aparte que sería tremendamente aburrido, pero sí que é maravilloso sentarse para debatir, ver puntos de vista, e entón quedas, xa foste nomeada en Arcade, palabreira de honra, entón hoxe aí che quedan 4 administracións xuntas e esperamos que nas próximas camiño co Consello da Cultura e esta comisión que coordina Paula Cabaleiro, a que lle estamos dando bastantes dores de cabeza por ser capaz, por como lle generamos conflictos día a día, disensos e consensos, pois vai a presentar máis propostas para que no día de mañá, é dicir, xa hoxe isto é un punto seguido, pois no día de mañá pois vos sumedes, perdades o medo a sentarvos nas mesas, a escuitar a xente e a sentarvos así en horizontalidade. Así que moitísimas gracias por sentarvos hoxe aquí no centro de Galicia. Bueno, para min, como palabreira, como xornalista, como cidadán, é un regalo estar aquí con estas 4 institucións e como temos que ir xa ao miolo do asunto, nestas xornadas, como ben puidechedes escoitar, falouse, evidenciouse que esta confianza do sector coas institucións está ferida e que son necesarios modelos de gobernanza participativa, onde comunidade, administracións e o sector cultural poidan dialogar de forma horizontal. Entón, a primeira pregunta que vos lanzo, e vou vos pedir que sexades o máis sintéticas posible, é de que formas pensades, en base ao que estades traballando, que se pode artellar ese diálogo. Vale, bueno, bo día a todos e a todas. Agradecer ao Consello da Cultura este convite dende a área de cultura da Diputación da Coruña, que aparte de agradecida, creo que é moi necesario estos foros para todos que podamos encontrarnos aquí, tanto as administracións, que eu creo que un dos secretos, efectivamente, necesitamos regenerarnos tamén as administracións e, como tanto, tamén no ámbito da cultura. Por eso estamos a promover, dende a área de cultura da Diputación da Coruña, estamos a promover procesos, sobre todo de escoita, porque creo que é importantísimo escoitar o que sucede a noso redor, que é algo que creo que ás veces as propias administracións nos limitamos moito, non? É dicir, creemos que escoitamos cousas e despois facemos outras, non? Ou facemos o que nos parece. E creo que a veces o proceso de escoita na cultura é importantísimo, porque todo o que sucede aí, o que está sucedendo aquí, e en foros como este. Por lo tanto, nos levábamos xa dende o ano 2018 creando foros, creando espazos, esos espazos donde o título é a cultura un dereito e donde estamos en contacto con distintos creadores artísticos, sectores, donde de alguna forma os famosos programadores culturales, concelleiros de cultura da provincia da Coruña, e donde de alguna forma queremos un pouco entre todos achegar esos esforzos e esas sinerxias nas que podemos traballar de forma conxunta e, sobre todo, unha vez que temos os espazos e que temos ese traballo, poñelo en riba da mesa e ver que folla de ruta seguimos, non? Sigo eu. Hola de novo. A ver, isto a mí parece unha pregunta dificilísima. Porque, a ver, por unha parte eu creo que artellar procesos de comunicación e de debate de forma horizontal, eu creo que para mí o máis importante, o que facemos habitualmente en área de cultura, é sobre todo estar no territorio e escoitar a xente. Que non sei se é
dixeno antes, non sei se é a forma máis achegada, é a forma que podemos facer nós de momento. Non temos orzamentos participativos, pero eu creo que o que temos é presencia no territorio, presencia en todas as asociacións, comunidades, concellos onde nos chaman. Tanto si veñen eles á Deputación como ir nós ao territorio, que eu creo que é o máis importante. Nun territorio como é a provincia de Lugo, onde temos un territorio, unha poboación moi dispersa, temos un problema de envellecemento da poboación, eu creo que o importante é sempre estar disponible e sempre estar abertos a escoitar para implementar as nosas políticas da forma en que a xente necesita, da forma en que a xente quere. Entón, bueno, creo que eso que facemos pola nosa parte, xa veremos, xa opinaremos, xa debatiremos sobre se é o máis axeitado, pero creo que iso é importante, non? Estar sempre disponibles, sempre abertas a escoitar e sempre no territorio. E agora xa, igual, a ti te sei. Bueno, pois eu coincido con Iria neste punto por punto, quer dizer que as administracións o que temos é que estar no territorio, temos que estar coas entidades, cos colectivos, e temos tamén que, por engadir algo máis do que ela comentaba, temos tamén que os nosos equipamentos culturais, porque todos xestionamos equipamentos culturais de diferente tipo, a nivel de centros, de bibliotecas, arquivos, museos, que tamén estean nese proceso de achegamento ás súas comunidades, os seus grupos que máis directamente se vinculan con eles por diferentes actividades, e temos que estar todos nese proceso. É dicir, eu creo que aí é fundamental, igual que se fixo no seu momento, cando, neste caso, coa Lei de Cultura Inclusiva Accesible, que houve unha lei, digamos, antes de elaborar o documento, o anteproxecto de lei, despois houve o trámite normal que se segue con calquera documento normativo, que houve diferentes achegas e houve diferentes interaccións. Eu creo que isto é o mínimo que temos que realizar as administracións públicas, estar no territorio, estar coa comunidade, estar coas diferentes entidades, vendo, escoitando, recibindo inputs de todo tipo, e ás veces tamén críticas, por que non? Bueno, pues yo obviamente coincido con las cuestiones relacionadas con el territorio y la importancia de los equipamientos culturales, museos, bibliotecas, archivos. Desde el Ministerio, pues al no tener competencias directas en ámbitos autonómicos y locales, pues siempre animamos un poco a la colaboración institucional en estas cuestiones. No obstante, pues desde la Dirección General y en relación con el plan, sí que pues a la hora de hacer un seguimiento de la implantación, ya que va a ser una implantación colectiva, tanto nuestra como de otras administraciones, sociedad civil, pues se han habilitado una serie de espacios para hacer ese seguimiento y que la gente pues pueda proponer o pues señalar cosas que se puedan mejorar. Aparte de, digamos, una evaluación o un seguimiento más institucional dentro del propio Ministerio o con comisiones de gente dentro del Ministerio o la conferencia sectorial, también se va a habilitar una comisión participativa que será un espacio con funcionarios del Ministerio y agentes del tejido cultural, asociaciones, colectivos, etc. Por otro lado, se quiere habilitar en el Foro de Cultura y Ciudadanía, que igual muchos de vosotros conocéis. Es un espacio que fomenta la participación ciudadana y en general pues la vertebración del territorio a través de la cultura, y de hecho pues el año pasado fue su 10º aniversario, fue en Santiago, y está planteada pues la creación de un espacio anual en el que los agentes, la ciudadanía pueda intervenir y proponer mejoras y charlar sobre pues cómo está yendo esa implementación. Por otro lado, también se abrirán online a través de la web del Ministerio un espacio para pues que personas ciudadanos que quizá no estén tan relacionados con el mundo de la cultura pues puedan también proponer cosas. Sí, agora nas dúas intervencións que houbo, tanto por parte do Ministerio como por parte da Xunta, falouse de que no Ministerio se vai facer o primeiro plan de igualdade dentro da cultura, non? E Anxo Lorenzo comentaba que se debe entender a atención á diversidade como algo lóxico. A experiencia destas xornadas podo afirmar como palabreira que xa é lóxico para gran parte do sector esa atención á diversidade. O problema ou a dificultade, podemos dicir, é implementar esa lóxica. Eu creo que xa o paso de
é o resultado do que sucedeu aquí, non? O que esa lógica está comprendida, a dificultade está en implementala. En esa implementación do que se fala é da necesidade dunha axuda institucional, e esa axuda institucional, gústenos ou non, tradúcese nunha cuestión que creo que é moi simple e que todas as sabedes a palabra que vou dicir, verdad? Cartos, non? Entón, que me podedes dicir sobre isto? Sobre os cartos. Que che podo dicir sobre os cartos? Que hai poucos e nunca chegan. Non, cando me refería á diversidade, obviamente, a ver, a diversidade non é algo que diga eu, que diga a Xunta de Galicia. A diversidade existe na cultura galega porque é unha manifestación de abaixo arriba, que é unha manifestación que se dá en todo tipo bueno, no que é a sociedade galega nestes momentos é a produción cultural. E aquí está desa máis exemplos desa diversidade, de propostas, de iniciativas, cartos, claro, que se necesitan máis, evidentemente, para a cultura. É certo que vimos dunha época en que a raíz do COVID o nivel de investimento en cultura medrou considerablemente a través de diferentes, sobre todo a través da chegada de fondos europeos, e aí temos no caso do Ministerio de Cultura, que foi vehiculando a través tamén de diferentes liñas de axudas eses fondos europeos para diferentes programacións. Seguir máis longe, me comentaba agora María, pois efectivamente ese programa de arte e educación ou ese programa de promoción da cultura nos ámbitos rurais que estivo con forza durante unha serie de anos con fondos europeos para, como digo, no contexto post-Covid, e que agora o Ministerio volve outra vez convocar e tivemos oportunidades tamén desde Galicia de facer esa convocatoria xuntando o que recibimos do Ministerio con fondos propios, non? Evidentemente, a cuestión do financiamento da cultura que imos contar, evidentemente. Claro que se necesita máis. Estou seguro que o Ministerio tamén e as deputacións, pois, en fin, que todos necesitamos máis recursos. Agora ben, tamén é certo que, bueno, dentro dos recursos que hai, que serán sempre, en fin, poucos, tamén é certo que hai moitas iniciativas que podemos facer. Bueno, pues sí, efectivamente, como diputada de Cultura que son e concelleira de Cultura que fun tamén, efectivamente, non é que necesitemos máis cartos, é que eu creo que a cultura, os concellos deberían ter un mínimo cultural, un orzamento obrigatorio para a cultura, ¿no? Debería estar hasta legislado, es decir, nos na área de cultura da Diputación a veces temos ese plan único maravilloso que en principio tratábamos para que fose un pouco para os concellos derivar e que eles decidiran. Non hai un compromiso para os concellos de aplicar en cultura. Realmente sempre é preferible bachear a ter pues, actividades culturais, ¿no? Entonces é moi difícil e creo que hai cosas que hai que regular e que hai que legislar e temos que atrevernos, e se realmente creemos que a cultura é necesaria neste país, eu creo que ten que haber uns orzamentos mínimos culturais e se teñen que aplicar e non hai máis, porque que senón somos conscientes que se apelamos á vontade dos concellos porque teñen moitas verdadeiras necesidades, entonces tamén é difícil, non lles boto as culpas, pero se apelamos ás verdadeiras necesidades, pues cada un vai a intentar un pouco, pues eu me peleo cos meus compañeiros na Diputación, estamos ahora en período de orzamentos e que me peleo sempre para poder ter ese importante incremento que se consigue, pero hai peleas varias, porque logo está servicios sociales, que tamén ten moitísimas necesidades, despois está a promoción económica, turismo, é dicir, todas as áreas, e ao final o que pasa é que temos que saber equilibrar, e a cultura está efectivamente, eu creo que no nivel máis baixo, a nivel económico e orzamentario. Ben, pois con respecto a cartos e diversidade, o tema económico sempre o que di Nati, cando chega a hora de debater os orzamentos, sempre é unha pelexa constante, porque realmente os cartos que se invisten en cultura non chegan a nada. Nos na Deputación temos niveis moi altos de gasto, digamos, de gasto orzamentario, casi cada euro que nos dan, casi cada euro está investido.
tanto en actividades culturais e despois tamén como actividades culturais en relación á diversidade. Acabo de estar aquí en Encarna é o exemplo de ser un ariete en pos da accesibilidade e de que haxa actividades culturais para a diversidade funcional, e sempre a través dela, que ela tamén nos abre moitas veces os ollos en diversas actividades que facemos dende a área de cultura, que facemos moitísimas actividades, de que temos que ser máis conscientes da diversidade funcional que hai e de diversas barreiras que non teñen que ser unhas barreiras, que teñen que ser que nos fagamos desaparecer esas barreiras. Con respecto a isto, na rede museística provincial, que tamén non pode dicir Encarna, o orzamento tampouco chega nunca a nada, na rede museística sí que se intentan superar todas esas barreiras e por eso se contan con tantos colectivos como que, bueno, pues ca ONCE acabamos de inaugurar unha exposición do Museo Tipolóxico, gracias a ONCE traballamos habitualmente con Cogami e con outras moitas máis organizacións que creemos que teñen que estar presentes, porque no museo ten que estar a xente, nos museos teñen que estar a xente e tamén nas áreas de cultura das diferentes institucións, porque se non hai xente, a cultura tampouco non está representada. Bueno, yo comparto la idea de que siempre es poco dinero para lo que verdaderamente se necesitaría. Y bueno, pues en el marco del plan, como os comentaba antes, pues de momento en los 2 primeros años tenemos una inversión de 79 millones de euros, de los cuales 66, que es la mayor partida, va a ir destinado a ayudas, entre las cuales están las que comentaba Anxo, de mundo rural y arte y escuela, que se quiere un poco pues descentralizar la cultura y por supuesto tienen criterios de inclusión, de accesibilidad y de diversidad en los proyectos que se presentan o que forman parte de estas ayudas. Y por otro lado también las que os comentaba antes de impacto social, que están precisamente destinadas a colectivos vulnerables, pues ya sea por razón de discapacidad o por otra, pero que pues, precisamente tienen ese foco en pues, hacer visibles y hacer partícipes a todas estas personas, ¿no? Y por otro lado, un aspecto muy importante que además estamos empezando a andar en este tema es el tema de la formación de los técnicos, porque al final muchas veces pues, las personas que trabajan en el día a día no tienen formación, no tienen a lo mejor contacto con realidades directas pues en relación a la discapacidad u otros condicionantes y bueno, pues también invertiremos una parte de los esfuerzos del plan y de la acción de la Dirección General va en torno a pues formar a técnicos en cuestiones interseccionales de diversas capacidades, enfoque de género, etcétera. Bueno, pois pasando ao apartado do territorio, que precisamente xa foi aquí mencionado, é evidente que se están a contemplar certas medidas específicas para corrixir a desigualdade territorial que no caso de Galicia non é que afecte nunha dicotomía rural e urbano, senón que vai pois moitísimo máis alá diso, porque o acceso á cultura é moi distinto vivindo nunha cidade no eixo da AP9 ou nunha cidade que non está no eixo da AP9. Vivir no rural do interior pode ser moi distinto a vivir noutras zonas do rural galego. Entón, abríndonos un pouco a iso e tamén pedíndolle especificamente a María se pode comentar algo máis sobre esta plataforma digital que comentaba para as contornas rurais, como pode funcionar iso, como pensades que medidas específicas se están a tomar ou se poden tomar para seguir corrixindo isto e que o acceso aos dereitos culturais sexan realmente igualitarios, non, neste eido. A ver, bueno, este é un dos grandes retos do acceso á cultura, evidentemente, o factor territorial, o territorio é limitante, xa o comentaba antes, e, por lo tanto, na lei está presente, pero, bueno, todo isto, despois hai que entrar a matizarlo, non? Porque, evidentemente, non é o mesmo, tendemos a falar do rural, o rural ten diferentes definicións, e tamén é certo que seguramente o rural en certas zonas non é igual que en outros casos. En todo caso,
todo caso, eu creo que si temos claro que certos territorios teñen un difícil acceso á cultura, sobre todo a recepción da cultura, e, polo tanto, temos que ver como implementamos medidas para aumentar a oferta e aumentar a demanda da cultura en certas partes do territorio, tendo en conta que, no caso de Galicia, temos unha situación bastante complexa, non? É dicir, unha dispersión xeográfica importante, non temos no caso do rural, non temos un rural concentrado, temos un rural tremendamente disperso, cunha, moi disperso. Entón, aí temos que ser capaces de analizar como aumentar esa oferta, como a que hai difundila adecuadamente, incluso estabilizala. E despois temos que traballar os públicos, evidentemente, temos que traballar na recepción e nese público da cultura, neste caso das zonas rurais, das zonas máis despoboadas, e que efectivamente, como comentabas moi ben, pois no caso de Galicia está claro que o eixo atlántico marca unha liña, onde incluso nesas áreas o que podemos identificar como rural segue tendo unha capacidade de chegada á actividade cultural moi importante, e en cambio, efectivamente, nas provincias do interior, en Ourense e en Lugo, hai moita máis incapacidade para garantir esa oferta e, desde logo, esa recepción. É un gran reto. Nos aí, no caso do rural, efectivamente, como comentaba antes, fixemos as varias convocatorias que tivemos do programa que nos aquí chamamos Territorio Cultura, que era con axudas do Ministerio de Fondos Europeos e aporte propio, fixemos esas convocatorias e agora estamos, como sabedes, xa co remate da presentación de propostas para este novo Territorio Cultura en Galicia, con fondos do Ministerio, con fondos propios, e en breve creo que poderemos resolver esta convocatoria. Sí. Vale, pues efectivamente, partindo da base de que partimos de que Galicia é moi heteroxénea, a provincia da Coruña, que é un pouco a que representou, pues sí que non é o mismo que Lugo ou Ourense, pero que sí que é certo que temos que facer infraestructuras máis accesibles, e comentabades antes a importancia de ter maiores infraestructuras, pero creo que tamén é importante dotar esas infraestructuras de persoal, ¿no? E ese persoal, pues de alguna forma, hai creadores e entidades que estén de alguna forma profesionalizadas para poder facer esa mediación e esas actividades, non? Nesos sitios onde é tan fácil acceder á cultura, porque efectivamente existen espazos maravillosos, e coñezo na provincia casas da cultura maravillosas, pero que están infrautilizadas porque non hai personal, ¿no? Que poda estar dinamizando esos espazos. Entonces, sendo, xa digo, decía un pouco, sendo moi, pues logo Iria así que comentará, sendo moi distinta a realidade da provincia da Coruña, que non existe un rural moi afastado, e que, bueno, que de alguna forma quizás os problemas que podemos tender máis un pouco a cultura digital, é dicir, que sí que hai unha fenda importantísima, donde resulta bastante accesible, pero por un tema máis xa de entorno urbano-rural e por un tema de idade, ¿no? Que son os problemas que nos podemos atopar na provincia. Polo tanto, sí que existe ese problema dentro da territorialidade, hai formas de resolvelo e realidades moi distintas, así que Iria creo que é a realidade. Esta é a miña, porque eu sí que como representante da provincia de Lugo, que vivimos, non sí que estamos completamente fora do eixo da AP9, fora tamén completamente desconectados de Madrid, entón claro, nós sí que sentimos esa diferencia entre as grandes cidades como Coruña, como Santiago, como Vigo, porque ademais Lugo na nosa provincia, no noso rural, temos que ser conscientes de que está a cidade de Lugo, que ten, casi 100.000 habitantes, e despois a seguinte cidade, creo que é Monforte, con 18.000. Non temos ninguna cidade de 50.000, non temos ninguna cidade de 30.000. Eso crea un ecosistema moi particular, que tampouco temos grandes equipamentos en moitos sitios. Entón, nos dende a Diputación o que facemos é, sobre todo, axudar a eses concellos que están por debaixo de Monforte, Ribadeo, Viveiro, Vilalba e Sarria, que son os 5 concellos máis grandes, ademais de Lugo, e que están todos nos 18.000, non hai ningún que chegue a 20.000, non hai.
e non hai ningún por debaixo dos 9.000. Nós, sobre todo, diriximos as nosas programacións para eses concellos máis pequenos. Antes, alguén dixo aquí que non estaba moi de acordo con que programáramos para eses concellos. Eu discrepo un pouco, porque sí que creo que hai que programar para crear esa inercia, para crear ese hábito de ir pois unha vez ao mes á Casa da Cultura do teu concello e poder ver unha peli ou poder ver unha obra de teatro. Eu sí que creo que dende a administración que me toca a min, que é a Diputación, que sí que temos que facer ese traballo para crear esa inercia, porque despois é probable que o concello contrate pola súa parte algo. Entón, eu sí que creo que hai que facer ese esforzo. Despois falabades tamén de equipamentos culturais. É certo que hai que ter profesionais para crear ese dinamismo, pero tamén o feito de telos, de ter unha pequena casa de cultura en cada concello, axuda moito. Eu vexo esta Casa da Cultura fermosísima onde estamos, decía antes Pili Porto que hai unha actividade frenética. Eu son de Castroverde, dun concello moi pequeno, 2.400 habitantes, creo que se inaugurou o ano pasado foi cando se inaugurou un centro sociocultural. A actividade, agora mesmo, podemos asegurar que é frenética. Outro día, para programar unha proxección dunha película, casi non había sitio nos fines de semana. O primeiro ano costou moito que a xente, pero que agora as propias asociacións son as que programan elas actividades, o Concello programa, dende a Diputación mandamos algo. É importante darlle facilidades á xente para que poida acceder á cultura. É importante dar esa facilidade de ter un equipamento, perdón que me estou enrollando muchísimo, pero este tema era para min. Entón, eso, eu creo que hai que darles esas facilidades de ter eses pequenos equipamentos. Non todo ten que ser un teatro de 400 plazas, non fai falta. Unha Casa da Cultura axeitada á poboación do sitio é necesario. E así podemos, outras administracións, axudar, levar cousas e tamén contribuir a que ese tecido asociativo que na provincia de Lugo é inxente e que fai un traballo magnífico, que é o que mantén a cultura de norte a sur, poida crear, porque a cultura é o que dixemos antes, non hai que traela, igual hai que traer producións, pero a cultura xa está e hai que creala e temos que dar eses espazos, esas ferramentas para que creen. E creo que con isto era todo o que quería decir. De feito, no rural, tanto de Lugo como de Ourense, están radicados moitos dos proxectos que participaron nestas xornadas e que están a dinamizar con todos os atrancos as súas contornas, e aí tedes unha boa mostra do traballo que se está facendo e que te estará no informe final do Consello da Cultura. Quería facer un apunte antes de darlle a palabra a María, que a interpelei antes e ainda non a deixei falar, para que non se me escape, porque vaise crear, comentaba Anxo Lorenzo, que se vai crear un observatorio a raíz desta nova legislación, non? Entón, era por se era posible coñecer como está calendarizada esta creación deste observatorio, se vai ser ese observatorio que vai, como comentaba, a analizar como se pode aumentar, estabilizar e comunicar esa oferta cultural mellor no territorio. Bueno, o observatorio vai ser unha ferramenta máis, neste caso de supervisión, de impulso e de monitorización da lei, que vai ser un instrumento máis, non? É un instrumento que está, pois, prácticamente, se todo vai ben, pois, o que pasa é que non vou dicir prazos, porque aí, ás veces, tamén hai atascos, as administracións temos atascos de diferente tipo, e cando se crea algo por decreto, pois ese decreto ten os seus requisitos, e bueno, acompáñame a subdirectora xeral de Arquivos e Museos, que impulsou tamén esta norma, o observatorio, e, bueno, temos aí un pequeno atasco, pero, bueno, creo que estará desatascado en breve. Pero, bueno, será un instrumento máis, é dicir, non vai ser o único. Eu tamén insisto no que comentaba antes dese plan de inclusión e accesibilidade de Galicia. Eu creo que ese vai ser, obviamente, o observatorio importante, pero ese documento vai ser un elemento fundamental, vai ser unha folla de ruta onde sexamos capaces de pactar e de poñer negro sobre branco tanto a parte, digamos, das administracións públicas, que temos unha responsabilidade fundamental nisto, pero tamén os operadores privados, que é unha parte fundamental, unha parte tamén moi importante, e aí seremos capaces de establecer esa foto de chegada, é dicir, onde queremos chegar en Galicia, favorecendo o acceso e a inclusión, onde queremos chegar, o sea, que compromisos estamos dispostos a ir asumindo todos
a parte pública e a parte privada para chegar a ese punto a esa foto final, digamos, ¿no? O case final. Bueno, nosotros, pues otra vez por cuestión competencial, no tenemos tanta mano en la gestión directa del territorio, pero sí que se pueden hacer algunas cosas. Yo creo que a lo que te referías con la plataforma digital, o sea, es una de las medidas que está dentro del plan, que es una plataforma de cine en medio rural que pues pueda llegar a municipios que son muy pequeños o que quizá están muy dispersos y que les permita programar películas que se les proporcionarían también en un catálogo y pues de aquella manera pues un poco construir esa comunidad, que la gente adquiera costumbre de acceder a estos espacios. Por otro lado, nosotros también desde la Subdirección de Cooperación Cultural con las comunidades autónomas, aparte de Cultura y Ciudadanía, tenemos como su homónimo en el ámbito rural, que es Cultura y Ruralidades, es pues el mismo tipo de formato pero más centrado en el ámbito rural. Pero pues pensando en todo lo que decíais y en general en el marco del plan, yo creo que también la idea es un poco no tanto tener esta lógica de centralización, descentralización, sino de reconocer la cultura situada, las cosas que ya se están haciendo en el medio rural, y en ese sentido pues nosotros queremos apoyar todos estos procesos. Algunas medidas ejemplo podrían ser, por ejemplo, la creación de una red estatal de mediadoras dentro del ámbito de favorecer y promover la mediación, con proyectos que ya se están llevando a cabo y que además pues la mediación es un instrumento potentísimo para lograr crear comunidad y pues que la gente acceda a espacios culturales. Y también, aunque bueno, esto es en forma de ayuda, que es como lo más tradicional, desde cooperación con las comunidades autónomas tenemos una serie de ayudas también hacia el medio rural, diferentes de las que comentaba Anxo, que van junto con arte y escuela, que están destinadas a proyectos culturales en el medio rural que se hagan en cooperación con otras comunidades autónomas, y de esta manera pues se impulsa lo que ya está en el territorio, pues los proyectos de gente que lleva trabajando años, y también pues la creación de redes y de pues tejido, también de contacto de profesionales. Bueno, como imos a moi xustas de tempo, imos rematar o debate, tamén que haxa uns minutos para que dende as butacas poidan intervir. Imos rematalo coa interseccionalidade das desigualdades, non? Porque cando se xuntan varios factores, como vivir no rural, carecer de transporte, ser nai solteira, se cadra tamén migrante, pois a cultura, como comentamos aquí, pois semella algo lonxano, que non pertence, algo demasiado grande para sentir que podes ser parte diso tamén, non? Porén, sabemos que é un dereito fundamental. Entón, a pregunta sería, e tamén pido un pouco de brevidade, sei que non son preguntas fáciles, non son cuestións de branco ou negro, sabémolo, pero que medidas ou iniciativas están deseñadas para incluir a quen queda nas marxes, para que calquera persoa sinta que ten ese dereito e que pode realmente ser parte activa da cultura, non só partícipe nos espazos nos que se lles deixa participar, senón parte activa, sexa cal sexa a súa circunstancia vital. Podes empezar por aí. Bueno. Bueno, yo creo que esta para mí es la más difícil. Pues en el plan hemos intentado hacer un esfuerzo por reconocer que efectivamente existe una interseccionalidad, que todos estamos atravesados por diversas circunstancias vitales y que al final pues a veces que esas circunstancias confluyan pues nos hace estar más o menos excluidos. En ese sentido también hemos intentado hacer un énfasis en la formación, igual que comentábamos al principio. Formar a los técnicos y a los gestores culturales en estas cuestiones permite que se ejecuten políticas públicas y proyectos que estén orientados a cubrir estas necesidades, y por otro lado también está contemplada en la evaluación de impacto del plan cuando empecemos con ello el hecho de habilitar espacios donde personas que están afectadas por varias condiciones puedan participar y puedan pues, comentarnos si realmente está siendo efectivo el trabajo que estamos haciendo, si las medidas están llegando o si no.
Por otro lado, pues bueno, algunas medidas que ya se están llevando a cabo en ese sentido, pues la más destacada serían las ayudas hacia proyectos de ámbito social. Está centrado en personas y colectivos que son más vulnerables, o también arte y escuela, porque lleva digamos que descentraliza la cultura, la lleva al territorio, la lleva quizás a espacios que no son tan tradicionales, y pues poco más, la verdad. Bueno, que efectivamente é un tema complicado. Evidentemente, xa cada un dos elementos de risco de exclusión cultural xa ten problemáticas de fondo importantes, se ainda por riba son varias as condicións de exclusión cultural, a cuestión complícase moito. Eu creo que en este punto, primeiro, é fundamental ter definidas ben eses elementos de exclusión cultural, telos identificados, e poder, se hai mestura deles ou hai aglutinantes, ser capaces de saber onde están estes casos, non? E, desde logo, creo fundamental, porque para este tipo de persoas, efectivamente, a cultura é un asunto terciario ou máis para atrás, que non é un asunto prioritario, ou non é un asunto importante, digamos, non? Digamos que hai outros aspectos que poden ser máis importantes. Entón, creo que aí sí que é cuestión de transmitir, de sensibilizar, de ver que vías pode haber para que estas persoas que, ademais de ter, pues, efectivamente, as súas circunstancias, pues, vexan a cultura un elemento positivo que lles achega, que lles aporta, que lles permite mellorar. Pois eu creo que esta tamén é unha das máis complicadas. Eu xa o dixen antes, teño a sorte de ter a Encarna traballando comigo e de ser ela unha persoa tremendamente consciente da interseccionalidade e dos moitos colectivos que hai os que habitualmente non nos diriximos a eles. Eu creo que unha das cousas máis importantes é traballar con eses colectivos, dirixirse a asociacións para que estas asociacións de colectivos de persoas con discapacidade, de persoas cegas, de persoas migrantes, saiban que nós estamos aí, que estamos do seu lado, como institución e tamén como persoa que xestiona a área de cultura. Eu creo que é importante facer saber a esa xente que estamos aí. Dende a rede fixéronse varios proxectos como mulleres das e nas aldeas. Non é o mesmo ser unha muller da aldea que ser unha muller migrante na aldea, por exemplo. Hai cousas, hai pequenos matices moitas veces na linguaxe que temos que ser conscientes deles. E ademais deso, eu creo que estar sempre abertos e abertas a traballar con estes colectivos, con estas asociacións, porque moitas veces poñer as desigualdades no foco é máis importante incluso que simplemente atendelas. Creo que temos que poñelas no foco, decías antes, traballar con eles xa é o lóxico, pois que se vexa que xa traballamos con elas, non? Deixar que sexan protagonistas tamén. Tivemos algunha exposición por exemplo, do colectivo da Ulloa, e despois habitualmente todas as nosas programacións sempre intentamos contactar con este tipo de colectivos para que se sintan partícipes tamén dunha programación recurrente de diferentes programacións. Pois efectivamente temos que pasar ir a un pouco, é fundamental que a cultura sexa un dereito real e deixe de ser algo simbólico. Non sei se Encarna, cando falabas que había que falar da exclusión, a inclusión, da inclusión, a igualdade e da igualdade, a sostenibilidade, non? Son unhas palabras que me quedei porque é importante eso, rachar con esa estigma, non? Que hai con determinados colectivos. Dende a área de cultura da Diputación da Coruña, pois nas líneas de axudas intentamos un pouco de alguna forma nas nosas convocatorias apoiar ese tipo de proxectos, de alguna forma tamén que sexan criterios de acción positiva nas convocatorias, porque creemos que é unha forma de poder penetrar, ¿no? En esos, que hai moitas dificultades para poder traballar, porque efectivamente ese estigma está aí. E logo é importantísimo a formación do personal municipal, ¿no? Que sempre se achegan a nós para recurrir un pouco para que podamos botar unha mão e en esa formación. Por lo tanto, eu creo que hai que empezar a coller as cousas un pouco da forma, deixar de estar traballar un pouco polo miúdo e ir cara adentro, ¿no? Donde están os problemas que realmente é donde temos que ser de verdadeiramente asistenciales. Por a miña parte, moitas gracias. Pois pola miña parte dou vos as grazas ás 4 e paso o micro a Encarna para dende a butaca.
Bueno, me gustaría engadir unha cousa. O tema da interseccionalidade, é dicir, porque parece que estemos falando de ciencia ficción e estamos a falar de proxectos ou programas. Isto se trata de un proxecto de longo percorrido, non? Non é algo, é pensar, e hoxe nos sentamos aquí e repensamos, non? Porque ás veces cando, por exemplo, tomamos unha medida para temas de igualdade, facemos un panel e logo nos damos conta que ese mismo panel nos podría servir para traballar temas de accesibilidade. Ou, por exemplo, o feito de que na área de cultura da Deputación estamos traballando moito que é a investigación educativa, que pode sonar a chinés inicial, pero realmente a primeira persoa que coñecemos no mundo da investigación é nosa mai, que mira o que precisamos cada día para facer que a vida dos demais seña mellor. O digo isto porque, por exemplo, hai un camiño que se tiran moitos cartos cando falábamos de medios, porque, por exemplo, no campo dos museos, non? O museo é un medio de comunicación con credibilidade, en teoría todo o que contamos é certo, pero cando nos poñemos a mirar con esa mirada que temos que darnos conta é onde están representadas as persoas, o sea, onde está representado o relato, que relatos están fora, onde están todas esas historias soterradas, de que maneira podemos mirar un documento de arquivo cando tú tes a interseccionalidade na túa pel dentro de ti como profesional, eres consciente de que ante un documento de arquivo onde unha muller foi violada en 1737 podes contemporanizar ese documento utilizando que artistas contemporáneos lle den o código de hoxe para que unha vez as crianzas ou non crianzas cheguen ao museo se van a dar conta de que ese documento fala dunha muller que sufriu en 1737 o mesmo coche as violencias que hoxe estamos sufrindo por os ciclos de vida. Onde están as infancias no museo, aparte de como público cautivo? Que dereito a acceso teñen? Cantos nenos e nenas poden ter acceso directo a esa maneira? Onde están representados no relato? Entón, máis alá de cuestións, é dicir, sí que me gustaría insistir, e non é peloteo, estamos a falar de 18 anos de traballo moi serios, de continuidade, no sentido de que se trata de facer accións oportunas. O que marcan as leis e os plans, quen non sabe onde ir, calquer camiño lle serve. O que marca a idea de un plan ou dunha lei é ter unha folla de ruta clara, unha folla de ruta que fai como círculos concéntricos, investigando realmente en que territorio nos movemos, que podemos facer, como podemos, e además a gobernanza, hai que perder o medo, é dicir, os proxectos que fai o Taller da Ulloa nacen no Taller da Ulloa. Nos o único que somos da área de cultura é o aeroporto. Os proxectos que fai a comunidade emigrante nacen coa comunidade emigrante. Nos dende a escuita activa poñemos os medios e isto é acceder aos dereitos con esa. E o concepto de mirada interseccional temos que perder o medo, porque además, claro, é un termo que nos ven do sur global, do que temos que aprender moito, non? Entón, realmente, que é a mirada? Realmente é lóxico, é pensar cando faz un relato, cando incorporas un espacio, cando faz unha actividade. Por eso decíamos que a responsabilidade, vosotros como políticos tedes a responsabilidade de executar e que o que está claro que porque estades aí porque vos votamos. Entón hai unha cosa que é a lealtade e a coherencia que vos votamos e ahora tedes que ter a coherencia de ser capaz, pero nós como técnicas tamén temos que asumir a responsabilidade que non é todo ou nada, e traballar a interseccionalidade non é unha moda, é unha obriga, porque senón o que non traballei hoxe con mirada interseccional, o que está claro é que está tirando os cartos públicos, os poucos que, como ben decimos, os temos. Por qué? Porque hoxe facemos unha cousa, hoy toca el ciego, mañana o da cadeira de rodas, e pasado a migrante, pero ollo, a migrante, non sei, porque non é o mesmo ser esa migrante sin papéis que están cuidando os nosos maiores no rural, que esa migrante de pasta que viene, que tiene la opción de comprarse unha casa maravillosa e tal, o sea, esta mirada, vale? Entón sí que me gustaría lanzarvos unha pregunta, é dicir, verdadeiramente o reto de pasar do marco teórico á práctica real. É dicir, cada día a día, porque cada un de vos, a ver, vos coñezo dende fai anos, e, bueno, a ti non, María, pero a eles sí que os coñezo e vos teño por boas persoas. Entón, cada día a día, o sea, é dicir, as dificultades que vos atopades para pasar do relato á acción. Porque neste momento no noso territorio precisamos moita acción. O sea, precisamos sair do relato e pasar á acción. Como os dereitos culturais
na maneira concreta do que supón os dereitos culturais, como no voso día a día facedes para chegar á acción, para chegar a que esas persoas que vos votaron e as que non vos votaron pero que representades, porque ocupades aí un posto político público, como facedes para que eses dereitos interpelen no caso Lugo, Coruña e ti en todo o territorio. E ti, aínda que non ves a representar o Ministerio, xa che dixen que, claro, eres unha técnico, pedirche a ti unha responsabilidade ou unha resposta política do Ministerio é bastante complexo, non? Queremos agradecerche que estés aquí, vale? O sea, non vas a falar en nome da política, pero sí que tú que estás día a día, eu podería falar da responsabilidade política tamén, porque levo 42 anos de funcionaria e traballín con todos, non? De todo tipo de cores, pero como facedes para implementar, pasar da teoría á acción e que os dereitos vos interpelen real, que non seña palabrería, vale? O sea, que facedes no voso día a día? Sí. Bueno, seguindo un pouco na línea de Encarna, tamén, o sea, unha interpelación a eso. Pasemos aos feitos. E como ese observatorio que nace, non, para con ánimo de mellorar todo isto, vamos a ver, eu quixera apuntar primeiro a diferencia que se estableza unha diferencia grande da administración do que o espectáculo e a cultura. Porque realmente se están tirando moito dos cartos, dos poucos que hai, pero neses orzamentos, en cuestións espectaculares. Espectaculares me refiro a grandes festivais, grandes eventos, como Xacobeo, Galicia Fest, etc., que se elevan millóns e millóns de euros para eventos que non teñen realmente unha repercusión cultural e que eu non considero cultura tampouco, como moita máis outra xente, e que ademais están promovidos por empresas privadas, co cuales unhas empresas privadas non deberían de precisar dos orzamentos públicos. Senón, para iso son as empresas privadas que arriscan, non? Que se pode poñer a veces digamos, a súa disposición os espacios públicos, pero que tamén sexan pagados, porque ademais hai entradas. Entonces, despois a outra cousa está nos municipios que está desde hai uns anos como moi de moda as festas da xuventude. E iso está dentro dos orzamentos de cultura dos municipios. As festas da xuventude consiste en darlle traballo ás grandes orquestas de Galicia, Panorama, París de Noia, Combo Dominicano, que se convirten en cada vila de Galicia, en todo o inverno, nun gran botellón, non? No que se promove o alcoholismo, non aporta nada culturalmente, e iso forma parte dos orzamentos de cultura de moitos dos municipios. Dependendo quen goberne en cada municipio, así vai a cousa. Bueno, despois, as dotacións. Evidentemente está claro que se non hai espacios onde desenvolver a cultura, pois é difícil eso tamén. Pero hai moitísimos lugares que teñen dotacións, pero non teñen persoal. Non teñen persoal e, polo tanto, ninguén que atenda a eso e entonces é como non ter nada, non? Falo, por exemplo, da miña vila, Palas de Rei. Ten unha casa da cultura, ten un edificio maravilloso que era onde estaba o centro comarcal e que agora se fai cargo deso, onde había unha sala de exposicións, hai tamén unha pequena sala onde se poden facer charlas, etc. Pero non hai persoas que atendan a iso. Tuvemos biblioteca, levamos 5 anos sin biblioteca, dicíndonos cada pouco que abre, porque claro, hai trabas burocráticas, é outra das cousas que temos que contemplar neste novo observatorio. Por que tantas trabas burocráticas para o acceso á cultura? E despois, a outra cousa é que moitas das asociacións, colectivos e tal, cando demandamos algún tipo de axuda, a maior parte das axudas que nos brindan é, por exemplo, dotación de mobiliario ou de tecnoloxía, que ao final moitos das asociacións
acaban sendo un depósito de tecnoloxía caducada ou mobiliario que non sirve para nada. Entonces, é preferible que financien a unha compañía de teatro que represente dúas obras ou unha exposición itinerante ou calquer outro acto que realmente seña cultura e que non que nos... por iso, creo que hai que repensar todo como se vai a organizar, como se pasa ese marco teórico feito nos despachos a realidade que permita o acceso á cultura. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, María. A vosotros, muchas gracias a vosotros. Esa deixamos entón aquí aos políticos, non? Co marrón de contestar un pouco a estas reflexións. Empezo eu. Bueno, as preguntas de Encarna sempre son difíciles de contestar, pero bueno, efectivamente, a ver, da teoría aos feitos, aí está a maxia da cuestión. Para calquera responsable público, pasar do que queremos facer e do que pensamos que con iso que imos facer imos mellorar a vida cultural da nosa cidadanía, aí está a cuestión. Evidentemente temos instrumentos de diferente tipo, de diferente natureza, pero ás veces obviamente as resistencias son importantes. Ao final todos temos as nosas as nosas liñas de traballo. Modificar liñas de traballo é moi complicado, porque se deixas de facer algo que estás facendo para facer cousas novas, pois os que estaban, digamos, implicados nesas accións anteriores, pois non lles vai gustar, pero, bueno, evidentemente ese é o reto. No caso das administracións que temos centros que directamente realizan actividades cos seus públicos, dependendo do tipo de centros culturais que sexan, aí sí que xa hai uns feitos evidentes, que aí xa hai un traballo coas comunidades, cos públicos, coas entidades do ámbito, dependendo da temática ou dependendo da tipoloxía de centros, non? Aí sí que hai, aí hai unha praxe, non? Aí xa non hai teoría tamén, porque obviamente hai planificación, hai propostas que se van analizando ano a ano ou de maneira plurianual, e depois aí hai unha acción, non? Evidente. E por contestar o que Braulio, bueno, algunha das cuestións que Braulio dicía, digo porque Braulio, sí, que comentaba, claro, a ver, esta cuestión da cultura versus espectáculo eu teño completamente superada, absolutamente superada. Desde o momento en que vivimos na sociedade contemporánea que vivimos, e hai unha parte que eu non lle chamaría estritamente cultura, senón que é espectáculo, é dicir, unha parte da actividade que realizamos a parte pública coa colaboración ou non privada, entramos dentro do ámbito do espectáculo. E iso, claro, comentaches ou mencionaches algúns exemplos que teñen financiamento de feito desde a parte que toca da Xunta de Galicia, non desde Cultura, senón desde outros departamentos da Xunta de Galicia. Porque evidentemente tamén na cuestión dos espectáculos está incluído cuestións de proxección cara fora, de turismo de espectáculos, é dicir que eu aí creo que é unha falsa antoloxía, é dicir, unha cuestión que é absolutamente compatible. O feito de ter unha dimensión cultural de máis ou menos alcance, digamos, en canto a ambición das propostas, é dicir, desde festivais moi pequenos ou desde programacións culturais moi concretas para territorios pequenos ou programacións de nicho, ata ter outro tipo de eventos culturais, outro tipo de programacións máis amplas, pois eu creo que todo é absolutamente compatible. E iso en paralelo a ter unha política de espectáculos, se queremos chamarlle así, onde aí o que prima non é tanto cultural como o máis vinculado con iso, co espectáculo, coa atracción de públicos de fora de Galicia e coa xeración de outras dinámicas. Eu creo que é absolutamente compatible. E deixo que senón... Bueno, pois con respecto á pregunta de Encarna, que facemos na nosa día a día para facer realidades as políticas? Pois é unha pregunta moi difícil, pero baséase basicamente en pelexarnos con moita xente.
Pelexámonos con moita xente, temos moitas reunións e vemos se o orzamento se axeita o que nos piden. Pero a realidade é que falaba Braulio de trabas burocráticas, as trabas burocráticas que pensades que só son para os colectivos de fora das institucións, vivímolas nós dentro das institucións. Porque moitas veces para chegar a facer esta exposición pregúntanos por que esta e non esta, e porque esta, quero dicir, a burocracia está feita para contratar para licitacións de baches, basicamente, está feita para mercar bolis, está feita e non entende as peculiaridades do sector cultural. Entón, para nós, moitas veces, as trabas que pensades que tedes vos, sufrímolas nós dentro. Por eso digo que moitas veces, para intentar facer algo con un determinado colectivo que non se axeita especificamente o que o plan de cultura da Deputación ten escrito, o que temos que facer é pelexarnos con moita xente ata que entenden ou atopamos a forma de facelo encaixar dentro da burocracia que nos ata a nós tamén. O sea, que dentro da vontade política, que tamén ten que haber unha vontade política para dirixirnos a moitos colectivos, hai moitas trabas e por eso nos dedicamos moitas veces a pasar todo o día de reunións, sales desta reunión, meteste na outra e intentas sacar este tipo de programacións máis diferentes adiante. Isto un pouco para contestar a Encarna e a Braulio. Despois, a diferencia entre espectáculo e cultura. E nós o que temos moi claro dende a área de cultura da vicepresidencia é que nós non financiamos festivais que en realidade son actividades empresariais. Todos os festivais que financiamos dende a nosa área son festivais feitos por asociacións de base. Estamos falando, son festivais pequenos, a ver, non son en número de asistentes o Resurrection, pero son festivais como Pardiñas, en Guitiriz, que ten unha trayectoria de 46 anos, que ten máis de medio centenar de voluntarios e é unha asociación que leva desde os anos 60 traballando para crear cultura en Guitiriz. Estamos falando do Castañazo, que cumple este ano 30 anos e que tamén hai unha asociación detrás que empezou hai 30 anos e que ten un relevo xeracional, ademais de moitas outras actividades que fan durante todo o ano para incluir a esa xuventude que hai en Chantada, que cada vez hai menos. Pois nos financiamos, colaboramos, axudamos a este tipo de festivais. Temos moi claro que os outros festivais, ademais de seguramente non lles interesa a nosa colaboración, son para outro tipo de, ou institucións ou outro tipo de liñas que nós non temos e que temos ese punto de vista político que non os imos a financiar. Con respecto ás festas de xuventude, dotación sin personal e todo eso, eu creo que tamén é unha cuestión bastante municipal, porque ao final o tipo de festa de xuventude que fagas é unha decisión do goberno local que haxa en cada sitio. Eu creo que hai moitas formas de facer cousas. Dende a Diputación sí que non podemos, non quero dicir impoñer, pero sí que non lle podemos dicir a todos os municipios que tipo de festas teñen que facer ou non. Aí entraría, se nos piden colaboración, entraría no noso criterio de esta política cultural que eu quero para o rural de Lugo, entón aí entra o noso criterio. Pero claro, se faz unha festa de xuventude con unha orquesta destas All Stars e che ven moitísima xente, claro, é que hai veces que moitos gobernos locais miden o éxito por número de asistentes e non sempre é así. Pero aí nós temos temos menos capacidade de decisión. E despois, con respecto ás axudas, nós temos unhas axudas de concorrencia competitiva, parece que estou aproveitando para facer o anuncio, que son para actividades culturais. Nós temos dúas liñas, unha actividades culturais, unha de equipamentos. Podedes pedir a de actividades culturais. Vamos lentos, pero ao final cobrades a tempo. Así que nada, animo a sair aquí outras asociacións, sairán para o ano que ven en marzo, e nada máis, e das trabas burocráticas xa falei, así que xa lle cedo o testigo aquí a Nati. Colleste casi. Vale, pois respecto a Encarna o día a día, pois coincido cos meus compañeros con moitas dificultades. Decía antes Alberto de Boiro que está habendo un cambio de paradigma na cultura e eu creo que o asumen todos, e os cambios sempre teñen esas transicións que son moi difíciles. Entonces que temos que intentar, por un lado, autoconvencernos a nos mesmos de que temos que facer así, pero ao mesmo cos técnicos e técnicas de cultura, ao mesmo cos xente ca que traballamos, cos nosos propios compañeiros, cos públicos, ca xente, e explicarlles ou intentar explicarles que este cambio existe e que pouco a pouco todos temos que dar pasos para ir nese camiño, que creo que as máis dificultades, vimos de unha cultura, da industria cultural e de falar
vamos, dos grandes eventos, e ahora que estamos falando de ir aos pequenos espacios, aos recunchos, a traballar nas comunidades, ca xente, entonces todo eso racha con todo o anterior, ¿no? Entonces eu creo que a gran dificultad dunha administración como a área de cultura da Deputación da Coruña é un pouco sensibilizar e que nos costa moito, e por un lado a nos mesmos tamén os que estamos aí que nos toca esa responsabilidade política, ¿no? Tamén temos que facer esos exercicios de cambiar, porque eu cando era concelleira en Ames era, e Alberto sabe, que era a de levar a cultura rural, ¿no? Porque en ese momento pues era un pouco que estaba, non sei se de moda, ou teño claro que a día de hoxe teño claro que a cultura existe no rural, pero sí que presumíamos de levar a cultura rural, co cual esos cambios tamén serán en nós. Despois, respecto que comentaba Braulio, os grandes festivales, bueno, sou yo deixo a xunta que xa na área de cultura temos 3 líneas de Deputación da Coruña, temos 3 líneas de axudas para festivales, entidades, concellos e temos empresas tamén, porque entendemos que hai empresas, en concreto isto que desenvolven festivales moi singulares, que é imposible desenvolver no propio territorio, que son moi necesarias. Estou pensando en Compostela no Gos, no Maré, que se non fora a través das nosas líneas de axudas terían bastantes dificultades, incluso un festival de arpa como de Noia, por exemplo, que ten un público moi pequeno, pero que a nivel internacional está no mapa cando sucede, ¿no? En esos días que se celebra. Entonces creo que temos que apoiar ese tipo de festivales. Despois as dotacións da infraestructura, eu xa comentaba antes que coincidía efectivamente que é importante ter determinadas infraestructuras, pero que a veces pensamos todo o mundo que nunha casa da cultura con 400, 500 butacas ou 1000, si pode ser, porque o Día de Reis sempre se enche, ¿no? É dicir, eu creo que efectivamente esos pequenos centros socioculturales que existen na maioría dos sitios, pues hai que traballalos, para traballalos hai que ter mediadores, para ter mediadores hai que terlos formalos, e ese personal ten que ter pues eso, non podes vivir en precariedade, que é o que pasa a veces no mundo da cultura. E despois, bueno, eu vou a falar das trabas burocráticas na Diputación da Coruña, están aquí moitas, creo que son todas, creo que somos, hai xente que dice que deixa de solicitar subvencións polo difíciles que son de acceder a elas, e iso me parece un problema, e estamos loitando continuamente para simplificalas. A veces perdemos esas batallas, ¿no? Pero seguimos aí, porque, bueno, non somos os políticos, non somos os únicos que tomamos decisións, a veces por suerte tamén o digo, ¿no? É dicir, entonces, bueno, pues aí os interventores pues nos limitan moito determinadas cousas, e efectivamente estamos intentando simplificalas, en elo estamos, e pola miña parte creo que nada máis, non se me olvida nada máis. Pois moitas gracias. Perdón. Pues espera que... E con Ángeles rematamos. Jolín, eu non quería rematar, pero bueno, non é tanto unha pregunta como un par de matizacións que me vades a permitir, desde esta impostura outra vez e máis. A ver, o da interseccionalidade e desigualdades. Na rede temos un lema, un principio que temos aí, o que para todos non é para ninguén, vale? Pois a interseccionalidade, eu penso que é o que dixen un pouco antes, e perdón por repetirme, temos unha idea de etiquetar, eres gorda, eres cega, eres muller, soin de todo. Non son solo cega, non son solo gorda, non son solo muller, non son traballadora da cultura, son todo a vez. Entón, que as persoas non hai que poñerse unha etiqueta e non, son todos. Entón, a interseccionalidade hai que partir de que é así. E o de que a cultura que a xente non lle importa mentre non lle dá valor. Eu só quero poñervos, xa vos digo, que non era tanto unha pregunta como unha reflexión, porque me fixo... creo que foi o sábado pasado, porque como facemos tantas cousas xa se me esquece, pero creo que sí que foi o sábado pasado, tuvemos un taller que se chamaba cartografía da acollida, no que persoas migrantes mulleres, persoas migrantes homes, persoas migrantes con máis poder adquisitivo, persoas migrantes con menos poder adquisitivo, interseccionalidade, outra vez. Pois esas persoas migrantes viñeron ao museo e fixeron unha cartografía, puxeron no mapa aquelas persoas, aqueles lugares, aquelas entidades que de alguna maneira lles deron a acollida e que lles deron un cariño. E despois dese taller,
post, algo que subiu a Instagram, unha das persoas, que xa sei que, claro, que ter resolto o problema habitacional, ter resolto o problema económico, ter resolto que comer mañá, que comer hoxe ao mediodía, é importantísimo. Pero, de verdad, esa persona, nese post, demostrounos que simplemente, dende a cultura, se lle das acollida, se lle das cariño, se lle faz sentir importante, eso é la bomba. E ayer, que ainda interrumpín a Iria nunha inauguración e tal, ver no Museo Provincial de Lugo, nunha inauguración, que estábamos un montón de persoas que habitualmente dirían me vades perdonar o coño, que coño facedes vos no museo, que vos importa a cultura? E están ali, e orgullosísimas que están esas persoas de estar ali, e orgullosísimos que están estes rapaces do taller do yo, cando veñen, expoñen, e iso fixeron eles, orgullosísimos que están os rapaces de síndrome de Down cando veñen cunha exposición na que che mostran as fotografías, na que eles fan as cousas que tamén fan as outras persoas. Jolín, a cultura importa, Dios mío. Vale, gracias, perdón, Había outra pregunta. Bueno, yo soy cantante, me consideran inmigrante, yo no me considero inmigrante de nada, siempre me he considerado un ser del universo y puedo estar en cualquier sitio y pertenezco al espacio donde respiro, primeramente. Entonces, esta manera de pensar me ha hecho que me integre fácilmente. Aquí he estado entre los galegos, he creado con los galegos la Asociación de Artistas Vocalities. Soy de Cuba y soy soprano. Ya trabajaba en la música, la cultura desde mi país, y en mi país aprendí a llevar la cultura a las personas. Y cuando las personas no tienen acceso a la cultura por determinadas circunstancias, pues nosotros hacemos llegar la cultura a esas personas, ¿no? Entonces yo aprendí a trabajar en la calle, a hacer teatro de rúa, estaba en un grupo de teatro para eso, ¿no? Y aprendí la técnica de la actuación en la calle, con la gente, directamente cantaba arias de ópera o zarzuela, combinado con música afrocubana y cosas así. Hacíamos distintas cosas, ¿no? Teatro de calle. Y con toda esta experiencia, más una serie de formación que ya he tenido, pues vine con toda esa experiencia aquí y he fundado la Asociación de Artistas Vocalities con el maestro don José, se fue porque está aburrido ya, el tenor de Morgadans. Es un hombre muy fuerte, muy poderoso, en experiencia, ha estado con los grandes de la ópera y ha estado muchos años aquí pasándolo muy mal porque ha sido una persona que no ha sido reconocida, su trabajo, ha formado talento para el canto, para la música, ha tenido que rehabilitar mentes frustradas, porque se ven imposibilitados, muchos músicos que salen de los conservatorios mal formados, no pueden seguir adelante muchas veces con la carrera, y nosotros hemos tenido que rehabilitar su mente, ¿no? Y su capacidad para que sigan más adelante. Incluso han querido salir ya de España y se han querido ir para otros países. Y nosotros trabajamos con los músicos y con los artistas, fundamentalmente rehabilitar la mente del artista. Para nosotros es muy importante dentro de nuestra asociación. No hemos tenido nunca apoyos reales, como estabas hablando, Boiro, ¿no? ¿Cómo te llamas? Braulio. Nos hemos encontrado con esas dificultades que tú mismo comunicabas y desde que yo llegué no he parado de trabajar. El arte, la música, la cultura, la educación social. Hemos tenido que fundirnos con terapeutas porque hemos visto que la música o los proyectos culturales que hemos hecho tienen que tener una cosa vital, ¿no? Tiene que ver con la música, con la salud, el bienestar,
Hemos visto que también la música clásica la hemos tenido que combinar con un proyecto que tenga que ver con los caminos de Santiago, con la educación de las personas. Entonces, solo quiero comunicar que esto es muy importante hablar, dialogar, no etiquetarnos tanto, porque a mí la palabra inmigrante ya me cae fatal, lo siento mucho, pero yo creo que hay que hablar más de unión, de diversidad, de crear espacios donde podamos unirnos y hablar, y donde podamos también que se impliquen sobre todo las televisiones, los medios de difusión masiva. Tienen que tener un vínculo también cultural, un espacio donde enseñan a las personas a unirse y a entenderse. Esto es importante, porque la gente está muy atenta, o las personas de la calle están muy atentas a los medios de difusión masiva, los periódicos, no tanto las redes también, pero la televisión también tiene un papel importante, y por desgracia yo no quiero ir a la televisión. A mí me dicen, ¿por qué no te presentas un programa de Got Talent? Eso, mira, yo sinceramente os digo que yo le digo a la gente, no sé qué decirles, porque no es un programa que me represente, no es un programa que valore lo que yo estoy haciendo, no lo están. No es un programa que me reconozca como artista. Me hunde, sinceramente. Entonces, creo que hay que cambiar muchas cosas para que una sociedad evolucione culturalmente, y sobre todo darle mucha más importancia a la educación. La educación es fundamental. Entonces, a mí, yo he sufrido de todo aquí. Hay colectivos que me han rechazado y hay colectivos que me han acogido, pero también he creado yo colectivos, he creado un sistema diferente, porque creo que el sistema que está, pues no me interesa. Me interesa más el sistema que podamos crear entre todos, el sistema que cada uno podamos proyectar, los encuentros, los talleres, todo eso. Entonces nuestra asociación ha hecho eso. Es un lugar de encuentro, de talleres, y creo que esas casas que podamos hacer en los pueblos, de acogida, de encuentro, es mucho más importante, y puede ayudar a que ellos pues hagan su trabajo como deben ser, y que estén mucho más claros en las líneas que tienen que hacer, porque yo creo que también hay mucha confusión, y me parece que en medio de tanta confusión es difícil pues hacer algo, como bien dice, he escuchado la palabra, es muy difícil, esta palabra la he escuchado mucho, pero bueno, no es difícil. Yo voy a la calle y canto, y doy clases de apreciación de la música en la calle. Entonces no es nada difícil. Estamos haciendo la ruta lírica por patrimonios culturales, Camino de Santiago, desde Portugal hasta Galicia. Allí lo veis, Dania Diva, lo vais a ver, lo buscan en las redes, nos van a ver, y ahí estamos combinando todo. Para nosotros es importante todo: turismo, activación de negocios locales, encuentro con la gente e difusión musical e cultural. Pois moitas gracias pola gracias. túa intervención, e con isto pois pechamos dando as grazas ás representantes políticas por asistir hoxe, por debater, dando as grazas ao Consello da Cultura por organizar isto, e ao Concello de Antas de Ulla por acollernos aquí hoxe. Así que nada, grazas a todas.